O director xeral de Planificación Enerxética e Minas, Pablo Fernández Vila, asistiu á sinatura do acordo de colaboración entre a empresa enerxética Sol Galeo e a enxeñería Sartogal para desenvolver proxectos enerxéticos que ofrezan vantaxes no ámbito das enerxías renovables, como a unha maior independencia enerxética ou a fixación de poboación e o fomento de actividade económica nas zonas rurais. Creo que é importante pôr en valor o que supón este acordo entre dúas empresas ourensás, dúas empresas galegas, que, dende logo, o que queren é seguir avanzando en xerar riqueza no territorio. Unha xeración de riqueza no territorio que, en certo modo, é o que desde o propio goberno galego queremos, así o demostra a futura lei de promoción dos beneficios sociais e económicos daqueles proxectos que fan uso dos recursos naturais de Galicia. En ese sentido, o que temos que dicir é que, dende logo, somos unha potencia na xeración de enerxía renovable, pero está claro que temos que seguir apostando por elas. Fernández Vila destacou hoxe que a Xunta apoiará a implantación de proxectos enerxéticos que xeren riqueza en Galicia e contribúan a abaratar a factura eléctrica da cidadanía e das empresas. Todo isto co obxectivo de avanzar na implantación das enerxías renovables e no fomento da eficiencia e o aforro enerxéticos.